Estamos no Coto de Altamira, ou Castro de Taboexa. Está na parroquia de Taboexa, pertencente ao Concello das Neves, e é unha das parroquias máis interesantes desta zona pola gran cantidad de historia que ten e o gran interese que suscita. Ten todo tipo de patrimonio, desde petróglifos ata mámoas e castros. Realmente, se tú ves desde o plano cenital, é dicir, desde arriba, é un castro pequeniño. Aquí facíanse pezas de bronce. Entonces, con esas pezas de bronce, comerciábase, chegaban aquí, e, bueno, había moito movimento comercial. De feito, atopouse unha estatuiña, máis ou menos así, do deus Mercurio. Foi un descubrimento bastante importante, de feito, na salida cara á autovía, nunha rotonda do Concello, fixeron en pedra a escultura dese deus Mercurio. E despois tamén se atopou outra cousa moi interesante, que é unha lucerna, como unha especie de lámpada que servía, pois, iso, para alumear, no? Na oscuridade. Normalmente eran feitas de cerámica, porque eran máis baratas, facelas, pero esta en especial ten, pois, rasgos dunha persona, pois, estranxeira, negroide, creo que se di, ou algo así. Entonces, iso que indica? Que aquí había xente con certo estatus social, que se podía permitir traer ese tipo de obxectos a Galicia, tamén indica un fluxo de materiales de gran valor, pois, de como a Galicia estaba inserida nas rutas comerciales do Imperio Romano, pois, á perfección. Por lo tanto, créese que os romanos romanizaron este castro e aprenderon a xente, aos galaicos, a facer, pois iso, pezas de bronce e a comerciar con elas por todo o territorio, incluso tamén exportalo, obviamente.